Isto que estuvemos facendo. En principio, vamos a centrarnos na biblioteca. O primeiro con que se relaciona isto do cine e coas alfabetizacións múltiples. Hoxe en día, podemos saber ler e escribir e, sen embargo, ser analfabeto, porque no mundo de hoxe é necesario estar alfabetizado en diversas linguaxes, como pode ser a de programación, robótica, e tamén na linguaxe audiovisual. Cando nos poñemos a facer unha película e nos adentramos nos misterios dunha produción audiovisual, decatámonos de que como podemos manipular as imaxes para producir distintos efectos nos espectadores. Decatarnos diso nos abre os ollos e permite que observemos cunha mirada crítica as imaxes que nos chegan o que nos fai menos manipulables e máis libres. Polo tanto, dende este punto de vista, eu creo que é fundamental que os nosos nenos aprendan a crear audiovisuais para que estén máis preparados cando reciben ese bombardeo de imaxes. Por outra banda, e dende o plano da normalización, sería o segundo punto educativo, porque traballar nunha produción feita, como é o caso en galego, nos fai ser máis conscientes da nosa identidade cultural e lingüística. As linguas son a maior creación cultural dun pobo, e valorala, usala, é fundamental para sentirmonos membros dunha comunidade. Non importa se somos galegos de orixe galego, ou galegos de orixe colombiana, ou brasileira, ou marroquí, ou andaluz. A lingua, o noso galego, ten que ser honesto entre todos nós, o que nos dote dun sentido a nosa comunidade. E por último, e dende a perspectiva do polo creativo, creo que a gran ensinanza desta realización audiovisual é que nestos tempos de inmediatez, no que non existen plans a medio ou longo prazo, onde todo se ten que resolver dun xeito inmediato, traballar en colaboración, como traballaron estes rapaces, asumindo os nosos papéis, nun proxecto común, valorando o noso traballo, que ás veces nos leva 2 semanas preparar un escenario, facer a grabación dunha escena de 10-15 segundos. Pois é unha ensinanza de primeiro orde para a vida.